Ai, por Ei, fin. ola, xa estades aquí? Sí, xa chamamos por ti un par de veces. Sí? Sí. Nada, é ningunha raya miserable. Vai traer problemas aquí na obra. Home, sí. A ver como dan chegado. Sempre pasa algo. Ou non chegan os camións, ou non chegamos nós, ou cando chegamos non hai ninguén para recibirnos. Bueno, que vos pareciu a obra? Temos dúbidas. Eu tamén. Que Contame. facemos co Orrio? Porque a verdade é que, bueno, está ben feito, pero non A ver, o Orrio, efectivamente. eu non vou facer uno novo tampouco, así que... Eso estamos de acordo, non? Para min, pois, mellorar a adaptación á contorna, escoller outras cores que vayan mellor, pintalo... Menos mal que Rosa non lle deu moitas voltas ao tema do Orrio. Vai ser un cambio de look con pintura e pouco máis. Reusa decía eliminalo o outro pendello, que é de planchas de fibrocemento. Tamén, outra pero cousa. el non quere. E que facemos con el? Pintalo, xogar un pouco ca madeira... Esta rosa está botada a perder. Ahora resulta que non imos quitar o fibrocemento, que como non ten amianto, pois imos deixalo, pintalo, polo visto. Nada, novidade. Temos que dedicarlle uns esforzos, pero mínimos, dentro de todo o resto que hai que facer. Igual que hai que camuflar a piscina, que tamén lle dicen que a levara para atrás, pero non quere tampouco. Non, nin quere nin pode tampouco, porque, bueno, está de baixa, non nos vai poder axudar, o cal nos limita tamén, son 5 días, son moitas cousas, hai que receber a casa, témolo o portal, o cuñado pode vir, pero está traballando e vai vir unhas horas escapadas. Ai, que ben o pinta a cousa. Claro. Un xa está de baixa, a outro non pode vir máis que unhas horas ao día. Bueno, a ver se bota unha man alguén, polo menos. E viches os bancos que teñen na entrada? Sí, igual con Benedito. Sí, sí, Che sí. digo, sabedes quen é Benedito? Sí, Sí, sabemos. é o Papa. Sí, sí, Claro, sí. eu Benedito non sei quen é, pero eu dixenlle que... Buah, mítico Benedito, de toda a vida de Dios. Pero eu non teño ni idea de quen é. É verdad, ollo, non se poden tirar as lonas. É un recordo. pa As de María. Benedicto? Ajá. É que non se perda, Litos, é que non se esconda. É a lona ou a outra lona do soportal, que habrá Soportal. que poñer tella con rastreles á vista, non, ou que? É verdade que a estrutura está ben, pero non para tellar por riba. Non sei, eu aí non vexo a tella, Carlos, que dis? Poñer un toldo, algunha cousa para que... A ver, o toldo como que non me acaba de convencer. Eu creo que pensaría nalgo liviano, pero non aí. O vidrio a mellor se nos vai, Dámoslle unhas voltas, voltas, e boto números, porque o orzamento entre unha cousa e outra. Pois non sei, Rosa di que non ve o do toldo. Parece que se complica un pouco máis facer un rastrelado, mirar de facer unha pequena cuberta... Temos tamén o muro este todo lateral, Litos, que habrá que salpicar. Non salpiques. Bueno, Nada, estupendo. Pois mira, xa que estás tan disposto, lévanos ao coche, veña. O que vai a buscar. Que xa outra. Toma o plano, veña, dirixe, vai ti diálogo. Podemos cruzar por aquí polo millo e xa...